Bueno, pois, bos días. Comparecemos como facemos todos os meses para dar os datos do paro registrado das afiliacións correspondentes neste caso ao mes de marzo do ano 2026, deste mesmo ano, non? Eu sempre digo, ademais, que a evolución do mercado laboral galego se ten que considerar a medio e longo prazo, pero tamén dar estes datos mensuais que certamente neste mes de marzo son positivos, non? Tanto no que se refire ás afiliacións como ao paro. Falando en primer lugar do paro, é o mes de marzo no que temos as cifras máis baixas de paro de toda a serie histórica, con 114.670 persoas neste mes de marzo, pois temos unha baixa respecto ao mes de febreiro de 1.388 persoas no paro rexistrado e ademais no conxunto do ano respecto do marzo do ano 2025 prácticamente 4.500 persoas. Son datos pois que revelan que neste mes Galicia é a quinta comunidade autónoma en baixada en número de persoas que baixaron no paro, non? No que se refire ás afiliacións, tamén é o mellor mes de marzo de toda a serie histórica, cun 1.095.875 afiliacións. Isto supón respecto do mes de febreiro 7.644 persoas máis afiliadas, e no conxunto do ano pois prácticamente estamos nas 16.500 afiliacións máis. Polo tanto, creo que son datos que reflicten, como digo sempre, pois o bo comportamento do mercado laboral galego. Estamos asistindo pois co traballo tanto dos axentes económicos como tamén da propia Xunta de Galicia á consecución dun mercado laboral máis dinámico, máis inclusivo e, por suposto, máis centrado na creación de emprego de calidade.